Ola, imos explicar neste vídeo tutorial a utilización de dúas ferramentas que son prácticamente iguais, pero que se crean en dous momentos diferentes no deseño dunha base de datos en Access. Estou falando do tipo de datos ferramenta para búsqueda e do cadro combinado. En realidade son a mesma cousa. Son a mesma cousa e que teñen a mesma utilidade. Neste caso, teño como unha base de datos exemplo un videotutorial, un videoclub. A base de datos, unha sinxela base de datos dun videoclub, onde temos un listado de clientes con seus datos e un código de cliente, un listado de pelis cun código tamén de película e finalmente a tabla xestión, que é a tabla máis importante, onde vamos a anotar as películas que saen en préstamo e o cliente que as leva en préstamo. Como temos relacionadas as tres tabuas, aquí non teño que introducir o nome do cliente nin todos os seus datos, porque xa teño o seu código. Introduzco o código. Non teño que meter o título da película, ni cantos días de préstamo ten, ni cal é o seu prezo, porque teño xa o seu código de película e está relacionado mediante este código coa tabua pelis. Bien. Cando un cliente ven a levarme unha peli en préstamo, eu teño que anotalo. Teño que anotar o código da peli e o código do cliente. Neste caso, podería interesarme, para facilitarme o traballo, que aquí, en vez de eu ter que teclear o código da peli, que me aparecera un listado cos títulos das películas. De maneira que eu, escollendo o título da película, Access me metese o seu código aquí. Da mesma maneira, cando vou meter o código de cliente, un desplegable no que me aparezcan os nomes dos clientes, de maneira que eu, escollendo o nome do cliente, aí automáticamente Access me metese o seu código. Bueno, para isto temos dúas maneiras de facelo. Se utilizamos un formulario para introducir os datos en lugar da tabua xestión, un formulario xestión, cando vou anotar un novo registro, un novo préstamo, eu aí a novo registro, e agora sería o momento, non? Introduzco código de peli. Bueno, vale, se teño a peli diante, o código da peli me aparece na carátula e tal, pero ben, imaginade que non o teño e que sei que un cliente levou determinada película, tería que ir a consultar a outro sitio onde está o seu código. Ben, en vez de eso, se aquí tivese un desplegable, só escollería o seu código. En lugar de eso, podería crear un cadro combinado aquí. O que ocurre é que os cadros combinados só se crean nos formularios. Os cadros combinados como obxecto se crean nos formularios. Cando utilizamos o tipo de dato herramienta para búsqueda, ese cadro combinado xa se crea directamente na tabua. Entón, nós vamos a facer os dous casos. Para o código de peli, vamos a escoller o cuadro combinado aquí no formulario. Para o código do cliente, o que vou facer vai a ser crear un tipo de dato herramienta para a búsqueda, que ao final ten a mesma finalidade. Bueno, vou empezar polo código de cliente na tabla xestións. Vou cerrar este formulario e máis, vou no eliminar. Bueno, só eliminar e despois. Na tabla xestión vou a vista diseño e en código de cliente, en lugar de tipo de datos número, eu o que faría sería un asistente para a búsqueda. Aquí haría asistente para a búsqueda. Non podo cambiar o tipo de dato porque teño as relacións feitas. Vale, ben. Vamos a teño que pechar isto. Teño que ir as relacións e vou eliminar as relacións para facer estas modificacións. Despois, bueno,
cando creo este tipo de dato de herramienta para búsqueda, me vai a crear él automáticamente a relación. Salimos de aquí, cerramos as relacións e nos vamos a tabla xestión. Agora sí, vamos a poder modificar este dato. Código cliente, aquí collemos asistente para búsqueda. Ábrese un asistente e nos dice onde está o dato que queremos que nos apareza neste campo. Recordamos que queremos que nos aparezan os nomes e apelidos dos clientes para que Access meta o código de cliente. Estamos no campo código de cliente. Ben, pues decimos siguiente. Está na tabla clientes. O dato que queremos que apareza neste cadro combinado está na tabla clientes. Que queremos que aparezca no cuadro combinado? Pois apelido e nome do cliente. Siguiente. Queremos ordenados alfabéticamente, vale, por apelido primeiro e para dous clientes que teñan o mesmo apelido por nome. Siguiente. Dice, ocultar a columna clave. Nese desplegable nos van a aparecer os apelidos e os nomes. Pero nós, en realidade, o que queremos utilizar é o código de cliente asociado a estes nomes. Este que está aquí. Poderíamos deixar isto marcado e no desplegable non nos aparecería o nome, non nos aparecería o código, pero que nos dá igual, porque nós cando vamos a escoller a un cliente, Access sabe cal é o código relacionado con ese cliente e é o que nos vai a guardar no campo. Entón poderíamos deixalo desmarcado, pero eu prefiro que se vexa por unha razón tamén, porque despois se eu lle digo ocultar na táboa xestión no campo código cliente, en vez de que se vexa o código de cliente, se vai a ver o nome do cliente. Ainda que aí está guardado o código de cliente, veríase, diante nos na pantalla veríamos só o nome e non veríamos o código. Así que prefiro que se vexa. Así que aí está, código cliente. Siguiente. Bueno, unha cousa máis. Aquí a continuación nos di que cal é destes tres campos que aparecen nese listado, cal é o que queremos utilizar, cal que queremos que se almacene. E nós queremos que se almacene o código de cliente, así que deixaríamos este marcado. Pero fixademos, se ocultamos isto, se ocultamos o código de cliente, xa non nos pregunta, xa non nos vai a preguntar, saltas ese paso. Non me pregunta cal é o campo que quero almacenar, porque el sabe que o que quero almacenar é precisamente o que está oculto. Bueno, é curioso, pero é así. Cando desocultamos, nos pregunta cal dos tres queremos almacenar. Cando temos oculto, non nos pregunta. Siguiente, me pregunta, quero almacenar o código de cliente. Escollerei o nome do cliente, pero almacenarei o código, porque estou aquí. Quero almacenar o código. Siguiente. Bueno, habilitar integridade de datos, eliminar en cascada, eliminación restringida, eso depende de como queramos configurar isto. Doulle eliminar en cascada e finalizar. La tabla debe guardarse, moi ben. Vai a crear as relacións. Eu cando utilizo unha ferramenta para a búsqueda, el me vai a relacionar o campo no que estou creando este tipo de datos co campo que está na tabla onde está buscando ese dato. Ele está buscando o código de cliente na tabla clientes e vai a crear unha relación. Mirad. Cerro. Vamos a ver as relacións e vemos como me creou esta relación. Vale. Bueno, vamos a ver agora o resultado desto. Se vou a táboa xestión, clic, cando vai a introducir un novo aluguer, cando un novo cliente me leve unha peli, eu teño que meter aquí o seu código de película, que non sei cal é, bueno. E despois aquí en código de cliente, me aparece o cadro desplegable, no que eu podo escoller un cliente calquera e el me vai a guardar aí o código. Se cando fixemos durante o asistente, se mantivésemos oculto o código de cliente, aquí agora me aparecería o nome e os apelidos, pero en realidade estaría guardando o código. Vale, bueno, doulle escape.
Para o código de peli, en vez de utilizar, que poderíamos facer exactamente o mismo que aquí, vou crear o cadro combinado directamente no formulario, non aquí, para ver que ao final o funcionamento é o mismo. Que pasa que na tabla non me aparecerá o desplegable, só me aparecerá no formulario. Aquí o desplegable, o tero creado desta maneira, me aparece na tabla. Bueno, cerro e vou ao formulario. Pero hai outra cousa. Se abro o formulario agora, mirad, o que me vai a pasar é que se vou introducir un novo préstamo, aquí en código cliente non me aparece o desplegable, porque creei o formulario antes de modificar o dato. Entón teria que volver a crear este formulario. Vou no eliminar e creo de novo formulario, asistente para formularios, e o formulario xestión. Meto todos os campos, siguiente, finalizar. Agora veredes que se quero introducir un novo aluguer, quero anotar unha peli que sale en aluguer, pois agora sí que teño aquí o desplegable para escoller o cliente. Non o teño para meter o código da peli. Para meter o código da peli vou no crear aquí ao lado. Agora vou a vista diseño, e aquí ao lado crearei o cadro combinado. Aparece o mesmo asistente que me apareceu cando creei o tipo de dato ferramenta para a búsqueda. O mismiño. Vai a crearme un cuadro combinado. Donde quero buscar eses datos? Na tabua pelis. Que quero que me apareza? O título. Siguiente. Quero ordenarlo alfabéticamente, vale, por título, ordenado alfabéticamente. Siguiente. Agora, aí están todas as pelis. Quero ocultar a columna clave. Outra vez estamos na mesma. Pois, neste caso, vou non deixar oculta. Siguiente. Porque no cadro combinado non quero que me aparezca. Siguiente. Onde quero almacenar o valor asociado a este cadro combinado? No cadro combinado me aparece o título da peli, pero en realidade o que está collendo Access é o código da peli. Nos seleccionamos o título da peli, pero o que está collendo Access é o código da peli. E para que queremos o código da peli? Pois para metelo aquí no campo código peli da tabla xestión. Para iso estamos utilizando este cuadro combinado. Escollemos o título e almacenamos o código da peli no campo código de peli. Por lo tanto, almacenar o valor en código peli. Siguiente. Queremos unha etiqueta para este cadro combinado. Bueno, pues vale, título. Finalizar. Aquí temos isto. Vamos a modificar isto un pouquinho, facer isto un pouco máis pequeno, e metemos isto por aquí. Bien, agora vamos a ver na vista diseño. Na vista diseño agora vemos que si ven un novo cliente a facernos un aluguer de peli, eu, en vez de meter aquí o código, que non o sei de memorieta ou non teño diante a peli para metelo, escollo o título aquí, digo Catherine, e automáticamente Access me mete aí o seu código. Utilizo o cadro combinado este para introducir o código. Para meter o código de cliente xa non teño que crear un cadro combinado, porque como creei un tipo de dato herramienta para búsqueda, xa me aparece aí. Vale, vedes, o funcionamento final é o mesmo. O que pasa é que teño que crear no formulario un obxeto aparte se non utilicei o tipo de dato ferramenta para búsqueda. Bueno, creo que con isto é suficiente. A ver, eu podería incluso ocultar agora este campo de aquí para que isto se parecese máis ao código de cliente. Eu podería facer isto. Bueno, vamos a vista presentación.
vou quitar a etiqueta título. Este vou facer un pouco máis grande e podo situalo aí encima, mira. Esta é unha maneira un pouco chusca de ocultalo, ¿no? Pero bueno, poderíamos facelo de outra maneira, un poquinho máis profesional, pero o temos oculto. Ven un novo cliente a collernos unha peli. Bien, pois eu escollo aquí a peli e ele me está guardando ali debaixo o código da peli, vale? Porque pasa que eu vexo código peli. Cando creí este cuadro combinado podía terlle dito tamén que podían ver o código da peli aí, pero bueno, da igual, non fai falta. Sei que debaixo desto, no campo código peli, estou guardando o código da peli e código cliente tipo aí, vale? Que pasa na táboa xestión? Na táboa xestión, para código, se eu quero introducir os datos na táboa xestión, para código de peli non teño o cuadro combinado. Na táboa non está só no formulario. Para o código de cliente, sí. Pero aquí, se quixera meter os datos na táboa xestión, teria que metelos manualmente. Así que eu creo que é preferible, se vamos a utilizar cadros combinados ao final no formulario, é preferible xa crear o tipo de dato herramienta de búsqueda. Vale, bueno, pues agora sí, este